A verdade é que é unha responsabilidade moi grande que acepto con moito cariño. A verdade é que confíen en min para esta tarefa e dúas áreas tan importantes como o mar e os recursos mariños, non, polo que conleva a nosa comarca e respectivamente a Boiro e, bueno, e tamén a toda Galicia e, bueno, a disposición do partido. O próximo, este mismo xoves, xa vamos a ter a primeira executiva para marcar as directrices, xa nos convocaron e, bueno, e a partir deste xoves empezaremos a traballar para ver, a mirar polo sector. Xunto a el formará parte tamén da nova executiva do PSDG, a tenente de alcalde de Carnota, Mercedes Noceda, que asumirá a secretaría da executiva provincial. Coa elección dos dous, o Barbanza terá máis peso nas decisións do partido. Sí, a verdade é que sí, o Barbanza gaña non só na miña persona, sino tamén unha compañera de Carnota, tenente alcalde de Carnota, tamén que ten unha responsabilidade e, bueno, é importante tamén para a comarca que, oye, que dentro do partido, pois, oye, conten con persoas desta comarca, é unha información, bueno, moi importante, non?